A memoria 2016 de Cáritas Interparroquial de Arousa foi presentada esta mañá no comedor social que a entidade ten en Vilagarcía. Os datos falan e Cáritas de Arousa axudou durante todo o 2016 entre todos os seus programas de axuda a máis de 900 persoas cun presuposto que superou os 380.000 euros. Unha axuda necesaria, pero como afirmaba don Manuel Castro Agudín en rolda de prensa, non a única que queren ofrecer dende esta entidade. Repito, nuestro objetivo último no es la beneficencia, es la reinserción social y que ellos se autovaloren y que ellos sean reconocidos como verdaderas personas autónomas y que puedan tener una vida digna como todos los ciudadanos. Continuando coas cifras dende Cáritas, realizáronse durante todo o ano unhas 2.500 intervencións en axudas á alimentación. A atención primaria e os servizos básicos son piares desta organización que, tal e como recoñeceu o seu presidente neste exercicio do 2016, investiu todos os cartos que recibiu sen deixar nada de ver. Hicimos el informe económico, que veis donde estamos ya, que ya sé nuestros... Ni perdemos ni ganamos, ¿no? O sea, quedamos a pre, ¿no? 83 nos sobraron, 83 euros, o sea, muy bien, en 389.000. O sea, fue un año muy fructífero porque, como dice don Julián, lo que nos dan es para gastarlo. y eso, pues se han gastado y se ha gastado bien, parece ser, ¿no? Na rolda de prensa de hoxe, ademais, incidiuse nas diferentes liñas de colaboración que ofrecen dende Cáritas para facer posible que continúen coa súa labor. Decir que hai tres maneras de participar en Cáritas: ser voluntario, tamén es posible ser socio, despois ser colaborador. Ao longo deste 2016 ampliáronse os programas de axuda e multiplicáronse as iniciativas voluntarias que propiciaron facer de Cáritas unha referencia en Arousa da solidariedade e da loita contra a injustiza social.